O CIF Coroso participou no Innova FP presentando 3 proxectos en 2 áreas, unha de modificación xenética dos lévedos para facer caroteno, o Green Power e un sistema diagnóstico de amortecedores. A Cidade da Cultura de Santiago acolleu esta semana a 7ª edición do Congreso FP Innova Galicia. Nel, diferentes centros de toda a comunidade presentaron preto de 60 iniciativas innovadoras, 3 das cales levaban o selo do CIF Coroso. Un destes proxectos é un sistema a través do cal se realiza un diagnóstico de amortecedores. Pois baséase no deseño e fabricación dun dinamómetro para comprobar amortiguadores. Entón, o que nos presentamos en Innova pois divides en 2 partes. Por un lado, presentar a máquina en sí, ademais está en Innova funcionando, en marcha, está sacando gráficas con un amortiguador posto e vendo como o público pode ver como funciona. E por outra banda, pois a empresa colaboradora con nós en ese proxecto, que é a empresa R. Vidal, que son fabricantes de vehículos de competición e reparan vehículos de competición e reparan, entre outras cousas, amortiguadores, pois nos donaron un vehículo da categoría N5 para poder ter tamén en Innova. Con este vehículo, o público asistente pode ver un sistema de suspensión tan complexo como dun coche de competición e a vez ver in situ como funcionan os sistemas de diagnóstico de amortecedores. E o público pois pregunta, está moi interesados en saber que é esa máquina, como funciona, como se extraen e como se interpretan esas gráficas. Un proxecto impulsado dende a aula para dotar os alumnos de máis coñecementos e ferramentas. Adaptar esa máquina á formación, á educación. Entón, este como centro educativo onde se imparte automoción, pois aí o alumnado pode ver como funciona un amortiguador dese tipo, por unha cousa un sistema de suspensión ou de amortiguación normal, pero outra cousa é o que se utiliza en competición, que son medios moitísimo máis caros, moito máis difíciles de poñer a punto e todo eso. Entón, o alumnado utilizando esa máquina pois pode reparar amortiguadores e logo verificar, e o máis importante, extraer datos, extraer gráficas e que sepan interpretalos, que sepan a través de gráficas saber exactamente o que acaban de facer, o que acaban de reparar e como funciona internamente. O centro tamén levou a Innova FP o seu traballo dentro do proxecto Green Power. Nós mesmos construir o coche, dentro do reglamento que hai, construir o coche, e facer un coche pois o máis lixeiro e o máis aerodinámico que poidamos, vale? Dentro do reglamento que nos permite as modificacións. Pero facémolo o noso coche, vale? Proxecto que están ultimando os alumnos para poder formar parte do Green Power e da súa competición de resistencia. É un coche eléctrico, anda moi pouquiño, chega a 30-40 km por hora, pero temos a ventaxa que o podemos subir a un alumno. E estamos intentando inicialo aquí en Galicia. De momento estamos 14 centros inscritos e vamos competir entre, pois o que é aquí Galicia, o norte de Portugal e un pouquiño o norte de España. A competición dacho o motor e as baterías e con eses elementos tens que conseguir recorrer a maior distancia en 60 minutos. As industrias alimentarias do centro ribeirense tiveron tamén o seu oco. No Innova FP presentaron o seu proxecto Carotali. A modificación xenética e transformamos betacaroteno. É dicir, collemos o lévedo para fermentar o pan e modificámoslo no CIF Coroso xenéticamente e transformamos betacaroteno. O betacaroteno é un pigmento natural que se utiliza para dar cor, por exemplo, nas cenorias ou nas cabazas. Ademais, utilízase como provitamina, posto que no noso organismo transformase en vitamina A. Este proxecto consistiu en que aquí no CIF Coroso fixemos a modificación xenética e conseguimos o betacaroteno a partir do lévedo. Despois fixerono crecer coa axuda dun bioreactor e unha vez que o lévedo con betacaroteno medrou, pois colaboramos co CIF Politécnico de Santiago que analizou a cantidade de betacaroteno presente no lévedo e despois utilizámolo para 2 aplicacións na industria alimentaria. A primeira das aplicacións que tivemos foi a elaboración dun pan bao. Neste caso o CIF Manuel Antonio fixonos un pan bao enriquecido en betacaroteno e outra das aplicacións é utilizalo como pigmento e aditivo, que neste caso unha empresa de Lugo que Scren elaborounos un queixo de untar tamén enriquecido en betacaroteno. En estas xornadas deron a coñecer os seus avances no Congreso FP Innova, cita que rematou cun incremento do 37% dos seus visitantes, alcanzando as 11.000 persoas, e co que se busca amosar todas as ramas da formación profesional. FP Innova está a tope de xente, a tope de visitantes, sobre todo alumnado. E sobre todo alumnado que venda eso, é dicir, alumnado que aínda non está en FP, incluso hai alumnado de primaria
que todos estes stands se lles ensina un pouco o que facemos na formación profesional, non só no noso departamento en sí, sino na formación profesional en xeral. Entón, pois, eles ven, visitan, preguntan, e daí pois poden sacar as súas propias conclusións para decir un pouco o seu futuro profesional.